Como sabedes, os nosos ciclos están construídos en torno a tres grandes eixos. O primeiro deles son as películas, obviamente, un ciclo de cine, temos aí as 6 películas que están no programa, se non tedes o programa podedes collelo, e serán as películas que vamos ver ao longo destas 2 semanas e pouco. O segundo grande eixo son a parte académica, diríamos, do ciclo. É un ciclo que trata sobre educación, que ven acompañado de unha serie de sesións de tipo máis académico. Haberá mesas redondas e haberá unha conferencia sobre a temática da educación en todo isto. E o terceiro eixo destes días é o concurso cinematográfico que convocamos cada período, cada ciclo, de xeito tal que non se trate só de ver cine, sino de provocar o facer cine. E dado que estamos falando da educación, de facer cine nas escolas. De xeito tal que o que convocamos é un concurso sobre produccións feitas nas escolas, en institucións educativas non universitarias, e que tomen como recurso lingüístico pois a linguaxe cinematográfica, sexa con documentais, sexa con vídeos de diverso tipo. O feito é que, quero dicir, o que queríamos provocar é que esta cousa do cine sexa un recurso, diríamos, máis extendido do que está en realidade nas escolas, porque, dende o noso punto de vista, é moi importante. Os nenos de agora van lanzados a robótica e a outras cousas que son moi interesantes, pero isto de traballar o cine, traballar a imaxe, de saber como representar a realidade, como traer a realidade e traballala, isto a través do cine tamén se fai moi ben, e isto é o que ten de importante este terceiro eixo. E este ano engadimos un novo, por las circunstancias das datas, dado que estamos moi perto do Día da Muller, pensamos que esta primeira actuación de hoxe, do día 4, poderíamos vinculala ao tema da muller, porque a temática deste ano do ciclo vai ser a figura dos profesores e profesoras nas escolas. É dicir, como trata o cine aos profesores e profesoras, que imaxe dá deles, que funcións lles atribúe, que tipo de perfís profesionais son os que se ven cando vemos unha película que trata de escolas ou que trata de educación. E en ese sentido, decíamos, bueno, o Día da Muller, coa temática do profesor que vai abordar o ciclo, vamos facer a primeira actividade sobre unha muller que fora educadora e que tivera unha grande pegada no que foi a educación en Galicia no último medio século. Así que escollimos Antía Cal, de xeito tal que combinamos todo o conxunto do que son os tres grandes elementos deste ciclo e iniciamos o ciclo coa figura de Antía Cal e o seu papel tan importante dentro do que é a educación en Galicia. Pero para falar dela xa está a mesa de hoxe. Gracias. Gracias, Zabalza. Como director da terceira mostra de cine Educa deste ano, pois fixo esta primeira presentación. Bueno, hoxe vamos a tratar o luz do Ateneo a comentar sobre unha figura de unha muller. Eleximos unha muller porque vamos tamén a conmemorar con esta conferencia o próximo venres, que é Día Internacional da Muller. Entonces aproveitamos unha figura da muller para resaltala, porque realmente moita xente xa conocía, como conocíamos nós, pero ten moitos valores como pedagoga, progresista, nos anos 60 que xa empezou a cambiar a didáctica e as formas de ensinar os nenos, en principio, os nenos pequenos, e logo seguiu continuando e continúa a súa obra nestes momentos. Temos con nos a dúas persoas que a conoceron e que están moi relacionados co seu colexio.
pero inicialmente vou a comentar uns matices sobre a figura de Antía. Antía é unha persoa unha muller que naceu na Habana porque era filla de pais emigrantes, procedente da provincia de Lugo, de Muras, Lugo. E viveu ali hasta os 9 anos. Os 9 anos regresou a Galicia, os seus pais algo quedaron ali, pero empezou a estudiar na Coruña, o bachillerato, logo estudiou por influencias do pai, sobre todo, querían que estudiara comercio e logo que se dedicara a labores da casa. Pero ela xa, desde o primeiro momento, mostraba xa desexos de ser ela, de ser ela e desenvolverse como persoa muller. Ela decidiu tamén estudiar magisterio e fixo magisterio, pero cando estaba en Santiago estudiando magisterio, pois cruzouse un mozo que despois chegou a ser o seu marido, Antón Beiras, con el quería traballar antes de nada. Entonces artellaron coa súa familia e todo eso a creación dun colexio para nenos pequenos. Inicialmente formou un colexio en Vigo, na calle Pizarro, con 3 profesores e 38 alumnos, pero incorporaba xa un matiz novo e innovador, porque daba a enseñanza de castelán e de inglés, con unha profesora nativa. Logo, fixo moitos cambios na enseñanza do seu colexio. Os colexios en aquel momento e a enseñanza nos colexios era separada entre nenos e nenas. Ela xa dixo, no colexio meu vai a ser mixta. Era un colexio laico tamén. E logo cambiou moitos matices, entre eles, potenciou moitísimo o tema da lectura. A lectura desde idades moi tempranas, moi temperás. Tamén non quería a clase que fora unha clase de memorizar. Quería que os seus rapaces superan enseñarlle a pensar e a relacionar. Entón, a súa clase era unha clase aberta, unha clase activa, onde se traballaba en equipo e onde se fomentaba moitísimo a creatividade, a plástica, a música, moitas actividades deste tipo, abertas. Logo tamén lle daban unha gran importancia ás que chamaba ela salidas pedagóxicas, que non eran excursións, eran ir a ver cousas nas que os alumnos, os seus nenos, traían unha serie de coñecementos interesantes cos que daba moito marxen para traballar sobre eles. Estes son un pouco as ideas un pouco xerais da súa escola. Esa escola, ao cabo dun pouco tempo, se lle fixo pequena, tuveron que trasladarse a outro edificio e ahora mesmo prosigue en Vigo, pero nas aforas nun gran edificio. Pero, bueno, creo que non quero falar da conferencia porque temos aquí, xa dixen, a 2 persoas que, de Antía son admiradores e que estuveron convivindo con ela en un montón de momentos. Concretamente, temos a Antón Castro, que é bastante... Costa, perdón. É de sobra conocido entre os pedagogos de Santiago e da Universidade de Santiago e de Galicia, non digo de outro sitio, pero, especialmente de aquí de Galicia, que era un referente nos anos 70, 80, por aí, porque era o que traía as innovacións máis grandes en temas de didáctica e de pedagogía. Foi o fundador da renovadora Nova Escola Galega, que se estaba desenvolvendo tamén actividades de cambiar bastante a enseñanza. Sobre todo, nos mirábamos, inclúyome eu, porque eu tamén son pedagoga, estuve no ámbito da enseñanza bastante tempo, entón mirábamos como referentes, tiñamos a nivel español as escolas de Rosa Sensá e de Marta Mata que estaban en Cataluña e que, eran un referente interesante para as persoas que queríamos renovar un pouco a enseñanza. E, concretamente, aquí tamén Antía asistiu a moitos destes cursos de verán en Cataluña. Pero esos cursos de verán, como tuveron moito éxito, había referentes que asistían, galegos que asistían ali, tamén
as desenvolveron aquí en Vigo, e Antón Costa, Antía, Luís Otero e outros moitos profesionais contribuíron a que se foran desenvolvendo tamén. Bueno, de Antón Costa, xa digo, aparte da súa labor docente na universidade, na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago de Compostela, pois ten, como todos os catedráticos da universidade, un montón de publicacións, libros e director de bastantes tesis doctorais. Entonces, sabemos eso, pero vainos a falar especialmente da súa experiencia e de testimonhos que tuvo con Antía. E Luís Otero, pois tamén é unha persoa que estuvo moi relacionada con Antía porque traballou no colexio de Antía. Agora está xubilado, disfrutando dos seus anos de xubiloso. Entonces, claro, estuvo ali no colexio con varios cargos dentro do ámbito de profesor. É licenciado en físicas, pero no colexio deu clase de física, química, tecnoloxía e participou en moitas actividades que se desenvolvían no centro. Tamén ten publicacións e todo eso. Entonces, sin máis, quero que falen eles, e como dixo Zabalza, pois con isto, con Antía iníciase a terceira mostra de cine Educa, para empezar, antes de que les falen, vamos a poñer un pequenísimo documental no que se vai a expoñer sobre unha entrevista que se fixo a Televisión de Galicia, a Antía, e ela fala de cuestións persoais e profesionais. Eu creo que nos vai a resultar moi interesante para a introducción. É pequeniño, 9 minutos, e logo pasan eles a facer a exposición. Vale? Gracias. Filla de emigrantes de Muras, Antía Cal nace en Cuba en 1923. Ven para Galicia coa súa nai con 9 anos, unha despedida gravada na súa memoria. De repente vexo que papá está a chorar e que mamá ao meu lado tamén está a chorar. Eu tiña 9 anos, pero fíxome tal efecto, eu son que son dende aquel momento. Estudante excelente e tímida, Antía soubo que naqueles tempos unha muller tiña que pelexar para continuar cos estudos universitarios. Para recibir consentimento paterno, ela, ao contrario do seu irmán, tivo que pedilo por escrito. Con todo, a oposición non atopou na familia. Tratábanos como se fóramos normales, igualito, igualito. A min todos eran gregos, menos o de latín, Moralejo, porque non había, escaparan todos, estaban nas cárceles, non había. Había un catedrático no meu tempo que non examinaba as mulleres cos homes, e tiñan que ir un día ás 10 da noite, e o señor poñía, como facía Hitler, que poñía unha luz así contra cando quería confesar a alguén. Coñecera en 1944 o oftalmólogo e galeguista Antón Beiras, home entusiasta e vital, marcou a vida de Antía. Bueno, fixémonos mozos que de purísimo milagro, porque él díxome, un día chegou e díxome, tú y yo cuando vamos a salir juntos. Y yo le dije, no sé. ¿Cómo no sabes? Pero, ¿quién manda en ti? Casaron moi namorados, Sí, a verdad que sí. Ainda sigue? Sí. É que era vivir ao lado del
de verdad, era tan bon que nunca o viches de mal humor, ni enfadado. Foi el que incitou a falar en galego en público polas rúas de Santiago e de Vigo. E foi el quen propuxo enviar os seus fillos a estudar a Inglaterra, país referencia daquela da educación progresista. Decidírono tras unha longa viaxe por Europa na que ela acompañaba a Antón nas súas investigacións sobre o estrabismo. Nesa viaxe, Antía entrou en contacto coa filosofía pedagóxica de Pestalozzi. O encontro en Xenebra cun seguidor do pedagogo suizo trocaría o seu rumbo profesional. Pues usted había de ver o que dice Pestalozzi aquí. Nacen, fíxese o que diga, nacen sabendo, señora. Usted colle un neno, pon o peito de súa nai e despois mete súa nai entre 1000 mulleres e el dá con ela. O sea, é un ensino sensorial. Conmovida coas novas correntes pedagóxicas, Antía proponse implantalas nunha España inmersa no franquismo. Coa axuda familiar e o incondicional apoio de Antón Beiras, funda en Vigo o Colexio Rosalía de Castro. A min entrábanme os inspectores como se tuera un home morto debaixo da mesa, o sea, desconfiando, sempre desconfiando. O colexio era mixto, as clases eran en castelán e inglés, pero tamén se falaba en galego polos corredores. Antía era tita e faláballes aos nenos de xeografía e de cine, pero tamén de respeto. Non había berros nin castigos. Era 1961. Explicábase aos profesores... Era horrible, horrible. De memoria. Tú fíxate unha nena de 9 anos que facían que día salió Colón del Puerto de Palos. Pero ¿qué importa? ¿Qué interés tiene semejante fecha? Este é o libro, o Catecismo de Rosa Sensá. Unha educación de calidad non é aquela que fai chegar a todos a un nivel, senón aquela que atende a todos e a cada un de eles según as súas cualidades. Ainda ahora me dicen, bueno, tita, unos son más listos que otros. No. Unos son más maduros que otros. ¿Ves? Ya está. Muller enérxica e vital a pesar dos seus case 90 anos, Antía Cal emocionase ao recordar o seu compañeiro prematuramente morto en 1968. Antón segue presente na vida de Antía e inspira cada discurso seu. Acórdase del cando recibo o Pedrón de Ouro en 2004 e o Trasalba en 2012. Ensiñoume a valorar e a amar o meu país. Eso é o galeguismo. Antía Cal do premio... Moitas gracias. Van aló 43 anos que nos deixou. Había de gustar sentirse en do Maio, a carón daquel mar que percorría gozoso no seu ultrella. É a Antía máis emotiva, pero tamén a máis crítica e comprometida. A sociedade galega diríalle que valore, que coide a protexa a educación e a instrucción pública como a fundamental ferramenta para a mellora do país a través do progreso consciente, crítico, aberto, galego e mundial. Aos nenos hai que enseñarles a pensar, sabes? Tomen nota os nosos gobernantes que maquinan como recortar na educación. Ven aquí. Antía escribiu, pero non sempre para publicar. O libro de memorias Este camiño que fixemos xuntos saiu á luz en 2007.
E cando estaba na casa facendo recetas de cociña, cosas, dixen, por que non vou a contar a miña vida e así conocen as miñas netas ao seu avó? Este é o meu libro. Tamén mantiña inédita a Enciclopedia pro Neno Galego, libro premiado en 1958 polo Lar Galego de Caracas. Tras anos sen saber del, agora son os seus fillos os que o rescatan do esquecemento. A miña neta Gael, da man dos seus pais, que puxeron a andar este libro adormecido no niño de 1956. Aínda non sabes, falo como un home e digolle, pois teño o premio Trasalba, porque era un investigador que deixou moitísimas cousas publicadas. Tivo, por exemplo, a valentía de publicar o primeiro artigo médico escrito en galego nos tempos duros. El era un home que puxaba, e sempre eu podía facer todo. Por iso che digo que se non estuvera a escola feita, eu non me metía. Como vedes, é unha introdución magnífica para o tema. Bueno, temos que indicar tamén que están aquí as fillas de Antía, tuveron a deferencia de acompañarnos nesta conferencia e agradecemos desde aquí. Moi boas tardes a todas as persoas aquí presentes. Xa non vai ser fácil falar despois deste clima que se creou e con esta capacidade retórica incluso tamén e capacidade de fala de Antía, non? Hai moitos anos eu escribín, eu tamén fun ao Rosalía e despois explicaba. Eu non son alumno do Rosalía, eu incluso o que máis conozo é o primeiro colexio e estou dende fora, digamos que son historiador da educación neste país, pero creo que encontrarei, e, en fin, teño que controlar o tempo tamén, porque ten que falar Luís, hai que preguntar, hai que todo isto, non? Pero creo que poderei contar algunhas cousas e un pouco tamén porque estou aquí e porque me invitaron. En fin, estou aquí porque me invitaron, pero debe haber algunha razón, non? Quizás o máis evidente por último é que xusto no final do 2022 en Grial eu escribín o texto Antía Cal, a educadora que ia 3 pasos por diante, non? E hai tamén unha razón pola que, ou hai un par de razóns polo que escribín ese texto, todavía ainda bastante recente, digamos, texto que fago como historiador de educación, creo, non? Direino así, de outro modo. Hai 50 anos. Na miña vida, nas vidas de algúns de ustedes, de vós, hai 50 anos, probablemente tamén ocurriron cousas. Pero hai 50 anos, hai medio século, non? Podémoslo contar, está moi ben, non? Ocurriron cousas, non? Porque foi o ano en que eu facía a carreira de Filosofía e Letras con sección de Pedagogía en Salamanca, na Universidade Pontificia de Salamanca. Eu procedía de Lugo, anteriormente do Seminario de Mondoñedo, e teño que decir que a Filosofía e Letras, sabelo aquí a generalidade do público, pero por acaso, non? Había os 2 cursos primeiros de comuns, de tal que no 74 eu estaba a esta altura, 50 anos, febreiro, eu estaba realizando o segundo curso de Pedagogía. Eu procedo de unha vida familiar modesta,
moi preocupada. No caso de meu pai en particular, que entendía, en fin, máis esa cuestión de que, dice, mira, estudia, porque para levar o mosquetón chego eu, era Guardia Civil. E neso fixenlle caso. En fin, incluso máis alá das súas previsións, en certo modo, porque, en fin, había uns meses xa me levaron nun furgón da policía tamén, en fin, bueno, esas cousas. Traiga usted o pasaporte, en fin, bueno, moi ben. Pero o que quero sinalar é que, por razóns A, B, C, fui un estudante inquedo, como algunhas das persoas que eu coñezo que están aquí, ou máis, pero algunhas eu coñezo e sei que tamén dese momento, pois, en fin, participaron no movimento estudiantil, onde fora, e alguna organización política, etc., etc. E eu comenzara a ser lector un pouco destemido, de cousas raras naquele momento no mundo da pedagogía. Eu estudiara ao acabar primeiro en Salamanca de comuns, estou traballando no verán nun hotel en Francia, aproveito aspectos da liberdade, que ali hai, a cousa intelectual tamén, repito o segundo tamén en Francia, e de Francia eu recordo que traio conmigo un par de libros, unha de Ivan Illich, a Sociedades en Escola, en francés, e outro era Summerhill, perdón, cágate lorito, se podía decir, porque iso era, aquí non se vía nada, pero ao tempo resulta que accedín tamén á figura de Celestín Frené, pedagogo, tamén era algo que neses momentos un pouco raro para un rapaz de 19, 20 anos, non raro, nalgúns ensinantes xa, non é que estuvera, pero había ensinantes inquedos, nesos momentos, homes e mulleres, algunhas. Bueno, de modo que, como digo, hai 50 anos, fago unha viaxe autostop, ademais, de Salamanca a Vigo, sin coñecemento familiar, porque non era conveniente, non? Entre outras cousas, pois, para ver o Rosalía de Castro, porque por unha inquedanza, e unha inquedanza de decir, bueno, eu acababa de estar outra viaxe do mesmo estilo en Barcelona, e entrei en Rosa Sensato. Claro, hai un pouco por onde chegaches a eso. Hai un culpable, creo que hai dous na miña memoria, pero sobre todo un, Xesús Alonso Montero. Xesús, debo decirlo, non? Outro era Carlos Casares. Porque, efectivamente, con Xesús dime vai falar en Rosa Sensato con Biel Dalmau e estamos en familia. E, efectivamente, abriu. E, claro, fago algunhas conexións, un chaval, en Barcelona, e no meu país, Galicia, ten que haber algo, non? Se non Rosalía de Castro. Porque, ademais, o propio Xesús facía, desde Lugo, todavía no instituto, facía no 69, no 70, no 71, ou no 70, no 71, os estudantes do instituto, os que acababan preuniversitario, facían coa súa axuda un libro anual que iban vendendo polas portas a Galicia de 1970 e outra cousa máis que se escribía aí. Pois se escribía a xente do galeguismo e da esquerda que podía, e aí xa hai un texto de Antía Cal nese libro de 1970 e creo que reforzou esa cuestión tamén Carlos Casares. E ten máis,
en Lugo, de Xesús Alonso Montero, na librería guión editorial, pequena editorial celta, editou os poemas de nenos galegos do Colexio Rosalía. Co cal, bueno, pois hai aí un par de elementos. A eses elementos ainda hai que xuntar outro. E é que eu me presento na casa de Camilo Nogueira e de Paz. E suscito un pouco de desconfianza a miña chegada. Suscita unha desconfianza. Despois fomos do mesmo partido, non? Pero unha desconfianza inicial porque tiñan un agachado na casa, un portugués agachado. E nesos momentos, ademais, Paz López, Paz Facal, saíra do Rosalía, porque houbera algún conflicto. Tamén, o Rosalía e o primeiro no equipo humano non estivo exento tamén igualmente de algún conflicto. Bueno, con todo isto eu me presento no Rosalía e a acollida foi con esa humanidade de Antía. Só recordo que pasamos do colexio para a parte de atrás porque tiña que facer, non a vendima, tiña que cortalo en febreiro. Tiña que podar, exacto. Tiña que podar, e entón ela subía a escaleira e íbame contando cousas, e eu iba notando, non? O sea que eu quedei entusiasmado con eso e con as cousas que vin ali e con as cousas que xa empezara a ler e que empecé a contar, non? E foi eso o que me permitiu manter un contacto a posteriori, levar aos estudiantes, foi xa unha ocasión nada máis, pero levei unha excursión de estudiantes a Vigo, xa ao Colexio Novo, non? E manter un contacto permanente, quer dizer, manter un contacto permanente, en fin, habitual, próximo con Antía, de tal modo que Antía desde o ano 2000 para diante, afortunadamente, recibiu moitos recoñecementos e homenaxes, ou moitos, en fin, unha dúcia deles, non? Creo que o primeiro foi o da Facultade de Ciencias de Educación, que dedito no ano 2000, non? No 2003, Nova Escola Galega, socia de honra, e no 2004 foi a cidade de Vigo, e a partir de aí foron vindo todos, se viu tamén o Pedrón, en fin, no Pedrón foi o padriño, non? Bueno, con todo isto e o contacto que mantiven, non con Bea, non, pero con Antía, coa filla, pois, en distintas ocasións, buscadas ou incidentalmente, pois nos fomos vendo, e, en fin, vendo a simpatía e tal. Antía foi unha gran pedagoga, foi unha gran educadora, tiña un sentido didáctico extraordinario. Falamos de Antía, eu creo que falamos sobre todo, en fin, sobre todo, de final dos anos 60 ata o ano 78, ano 80, unha cousa así. É dicir, despois hai que falar, e falará, bueno, antes tamén o que tiña que decir a Luís, non? Pero é xa outro colexio con algúns elementos diferentes na configuración, inda que ela inicialmente mantén a dirección, pero despois xa non, etc. Bueno, pero nese período de final dos anos 60, o colexio na Aba do Castro, en fin, no Promontoiro, está desde o ano 62, pero hasta o ano 76. Vamos a decir que ese período é un edificio familiar, é un edificio relativamente grandeiro, é dicir, chega a albergar ata 300 estudantes, en fin, de infantil e de primaria. Bueno, pero aínda así é gobernable, non? E permite ter
o colexio, permite ter as aulas, permite ter, con algún encollimento, supoño, a residencia familiar, as cuñadas, en fin, que están ali, e un pouco ese ambiente e o clima familiar está presente na relación dos nenos e das nenas con Tita, non? Con Antón, en fin, mentras viviu, claro. Esa tonalidade en conxunto, esa capacidade didáctica, esa preocupación e esa empatía que mostra cos nenos Antía, sitúa o Rosalía de Castro como unha escola nova, realmente unha escola nova en Galicia, unha escola nova, digamos, non direi modélica, un exemplar, un exemplo de escola nova cos ideais da escola nova que se mantiveron en distintos puntos de Europa aínda despois da Segunda Guerra Mundial, non? E eu quero un pouco recoller sobre todo ese momento, non? Que é un momento vivo, moi rico intelectualmente, moi rico emocionalmente para o alumnado, homes e mulleres, nenos e nenas que aí pasaron, os testimonios que se conservan, non? E que aparecen escritos en diversos lugares. Eu traía conmigo, en fin, tamén o caso lle fixo un dos libros de homenaxe, non? O encontro, non? Con Tita, non? Todos os recordos e testimonios en prensa, non? Mesmo en notas de prensa, non? Pois din a calidade humana, intelectual, académica que aí se vivía, non? E claro, eso crea unha semente, e crea unha semente que ten que proseguir, non? Eu creo que debo parar aquí, porque non teño medo a ocupar máis tempo, non? Debo dicir que ao redor da súa morte, non? Morremos todos en algún momento, claro. Hoxe viña na prensa, non sei en Caldelas, unha señora de 117 anos, non sei onde, en algún lugar por aí, non? Dice, a señora máis bella do mundo. Non creo, sempre hai unha máis bella do mundo, non? Pode haber unha de 130, non se sabe, non? Pero ao redor da súa morte, levados do cariño, dixéronse cousas moi correctas, non? A mestra que iluminou as aulas, moi bonito e moi acertado, non? Unha pedagoga irrepetible, pois tamén, un referente da nova pedagogía, pois tamén, non? E dixéronse algunhas cousas un pouco de soufflé, tamén. Inventou a normalización, fixo... O que eu escribín é un pouco intento de dicir, baixemos o soufflé, que non é necesario para falar de Antía e do seu traballo didáctico con outros profesores e profesoras, non? Logo hai cousas, en fin, o seu testimonio trae Luís este camiño que fixemos xuntos, é un testimonio que temos que agradecer por sempre, non? A película temos que agradecela por sempre, non? A palabra xusta, non? Que cousa máis bonita, o modo de avaliar coa estrela de David, non? Que non é original dela, en fin, é a Dorothy, me parece, non? A que ven de Lisboa, que trae esa referencia, pero que se convirte nunha referencia, ou así, ou con luces, non? Para decir, bueno, isto xa é extraordinario, non? En fin, é unha figura da que, digamos, no presente nos temos que sentir moi orgullosos, orgullosas. É unha peza importante nos tempos da transición, nos tempos do final do franquismo e transición política á democracia, e é unha muller que ia por diante. Hai algunhas outras mulleres que non, con isto termino, decir que trouxeno aquí, porque digo, claro, a Tatá Viñas, desde o Martín Codas, en fin, que inicia no 1971, é tamén unha pedagoga de gran valor. Ana María Pardo Mújica, psicóloga,
que nos acompañou moito tempo aquí, desde o Colexio Fingoi de Vigo, outra muller extraordinaria, non? Palmira González Boullosa, dentro do Colexio Andersen, tamén deste período, outra muller moi importante, e hai uns días morreu en Gracia Vidal, monxa, pero a que se lle debe moito neste país. E nesa mesma perspectiva progresiva e de reconciliación da sociedade galega e de creación e de construcción dunha sociedade galega con moita conciencia democrática. Debo parar aquí, porque poderíamos falar, pero hai que deixar falar ás demais persoas e pode haber coloquios. Bueno, moi ben, boas tardes. Quero agradecer vivamente ao Ateneo por invitarme a formar parte desta mesa, ademais con Antón, co que moitas mesas levamos, pero había moito tempo que non compartíamos unha mesa para falar de cousas da educación. Tamén quero agradecer á Escola Rosalía Castro, en este caso personificada na súa directora, Estela Ferro, que se acordaran de mí, porque eu sei moi ben o que é estar na batalla, e inmediatamente os que pasaron, pasan. Enseguida se olvidan. Entón, a propósito de isto último que comentaba Antón, curiosamente, na cidade de Vigo, non coñezo outras, pero na cidade de Vigo houbo, Antón fixo aí un listado, un montón de mulleres que, preocupadas sobre todo pola educación infantil, tiveron a forza e montaron institucións con aspectos diferentes, pero foi a primeira resposta que houbo á ampliación educativa. No listado aparece o Colexio Andersen, o Colexio Martín Codas, falta o Colexio Castro. Curiosamente, Mari Carmen Vázquez foi tamén unha profesora que foi nunha viaxe a Italia a coñecer as escolas infantís de Milán. Unha cousa increíble. Pero como? Unha señora aquí de Vigo que marcha? Pois exactamente. Entón, digamos que formaron parte duns intentos de resposta a unha época donde, bueno, a época oscura se mantiña, pero xa empezaban a aparecer gromos de cousas e na educación, curiosamente, puxeron o aspecto, o punto de mira na educación infantil. Tita empezou por aí e sempre dixo, no seu libro de memorias, o recolle, sempre dixo que o profesorado máis importante era o profesorado de infantil. Claro, isto choca co senso común de todos, sobre todo de nosos licenciados profesores de bacharelato, que nos vas a decir? O sea, que, pois sí, pero eso non é só unha declaración bonita, sino que houve outro aspecto no que remarcaba constantemente e era fomentar a autoestima do profesorado de infantil. É dicir, os profesores de infantil non son isto como se chama, limpiaculos, cambia pañales, non? Entón, isto levaba, por suposto, aparellado a necesidade de ter profesores con formación. É dicir, para ensinar aos pequenos hai que saber máis que para ensinar aos grandes. Entón, me chama a atención pois que todas estas experiencias comenzaran por a educación infantil. Eu, dende logo, despois do que este Antón agotou os adxetivos, a mí xa non me quedan, entón vou tratar de falar do que eu atopei xusto cando ese colexio, segundo colexio, pero o colexio do lado da Praza de España, pois se deixa e aparece un colexio novo. Interesante aí, na visita que sinala Antón Costa, estaba eu xa no centro,
e viu con os alumnos e puderon ver o que era unha arquitectura que levaba condensados algúns dos principios. Despois me estenderei nesto nun momento. Pero ahora quero falar de unha cousa que me parece importante. Bueno, supoño que os que non coñecíades a Antía despois deste documental xa vedes o derroche de emotividade, esa cousa que parece que só empregan os mestres cos nenos pequenos, que os achuchan, os non sei que, pero é que ela o aplicaba con todo o que se rodeaba, porque a escola non remata nas paredes, senón que sigue de anécdota. Os autobuses dese colexio xa máis grande nas aforas de Vigo, os autobuses non levaban vixiante, iban solos. E os conductores, por certo, as liñas non tiñan ABC, nin 1, 2, 3, senón era a liña de honorato, de non sei que, de non sei canto. E os conductores lles exixía facer escola, que educaran os rapaces tamén. E non aparecía por ningún lado, bueno, os profesores que podían viaxar un rato no autobús, pero non aparecía en ningún caso unha figura de vixiante específico para o autobús. Esta utopía non durou moito, sobre todo porque as necesidades dese diálogo que sempre tiña que estar cos pais, pois é difícil manter este tipo de experiencias. Hai un rato dixenlle aquí aos compañeiros da Radio do Ateneo que si un legado podía eu sinalar era a necesidade de diálogo. A educación como un proceso de falar continuamente, falar con todos. Falar cos compañeiros, profesores, cos alumnos, cos alumnas, cos pais, cas nais, coa administración. Falar, sempre falar, sempre falar. E por iso, a mí o que me parece máis valorable é a capacidade de Antía de rodearse de xente coa que manter diálogos. Enuncio rapidamente. Sería impensable a experiencia do colexio sin a súa familia. Hasta o extremo de que Antón nunca desapareceu, Antón Beiras nunca desapareceu do colexio. Nos últimos claustros, nós non tiñamos claustros, non nos reuníamos en claustros. Tita nos daba claustros. Chegaba e iba desenvolvendo. Bueno, pois a figura de Antón estaba presente ali connosco. Pero, por suposto, había referencias constantes pois a cuestións, bueno, os avós, todo eso, estaba presentes cando non estaban presentes xa físicamente no centro, pero ela sempre facía referencia. Segundo equipo, vou poñendo como aneles, non? O segundo equipo podía ser o que avalou a experiencia da ensinanza en inglés. Unha profesora fundamental, Dorothy Kuhn, e Mr. Mann, que era o representante, creo, do British Council, pois que foi quen, digamos, apadriñou máis ou menos a experiencia do ensino en inglés. Logo hai un equipo asesor externo enorme, que Antón xa citou moita xente, non? Eu particularmente citaría a Rosa Sensat e a Escola de Lugo de Barreiros, non? Eso sería, pero bueno, por poñer algo. A miña entrevista para entrar a traballar foi no Colexio Vello e a primeira condición, creo que das únicas, foi que tiña que ir a Barcelona, claro, a Rosa Sensat. E ese grupo de xente, Marta Mata, pero tamén María Antonia Canals, bueno, Pilar Benellán era como, estaba nun altar, non? Entón, todo eso deu paso
a unha especie de escola de verán que eu coñezo de oídas, nunca asistín, que se facía no propio colexio, con xente de Rosa Sensat. E a partir de aí, se tiramos do fío, chegamos a iniciativas como a Escola de Verán de Galicia, da que xa somos protagonistas outra xeneración. Pero eso é un legado que ven de aí, tirando do fío. Claro, hai máis experiencias, pero esta é bastante importante, abre un camiño. Non podo falar, pero aquí sí que vos conta a importancia que ten as súas entrevistas na UNESCO, ese aire de experiencias novas que aparecen por aí. Entón, volvendo á creación de equipo, o equipo que se fai na escola ten unha característica, ten un ancello, un intento de conseguir sempre un equipo que teña igualdade de condicións. Isto no económico se cumple. É dicir, o profesor de infantil cobra exactamente igual que o profesor de bacharelato. Lóxicamente, nos temas horarios é onde empezan as cousas a ser cada vez máis difícil. É dicir, isto cando era un centro máis pequeno non podía facerse sin problema, pero cando aparecen xa normas que atinxen o bacharelato ou ao final da educación xeral básica, as cousas empezan aí a complicarse. De todas maneiras, sempre houbo un intento de mellorar as condicións por enriba das condicións dos outros centros, precisamente na idea de dignificar o traballo do profesorado. Bueno, seguindo a cuestión do diálogo, é que me podo perder en mil anécdotas, seguindo por a cuestión do diálogo, o diálogo cos pais. O diálogo cos pais é realmente o máis fatigoso e, digamos, pouco satisfactorio que se pode facer en educación. Sobre todo cando acadas postos de responsabilidade. Sin embargo, era unha condición que Antía poña por diante de todo. Hai unha cousa que daquela se leva moito, que era a xestión de aula, non? Falábase moito de xestión de aula. A xestión de aula era unha cousa tan traballosa como calquer problema dos chamados de disciplina, supoñían interrupción da actividade e constitución da asamblea de clase. E entón, discusión, non sei que, hasta chegar a algún acordo. Bueno, eso, en caso de que o conflicto fose de determinadas características, incluía pais e nais. E se convocaba, se falaba, non sei que, patatín, patatán, e se sacaban todo tipo de conclusións e demais. E esa participación de nais e pais supón un esforzo por parte tanto do equipo, pero, sobre todo, supón unha continuidade entre o que se fai na escola e o que se fai na casa. Por lo tanto, eso xa vos dá unha idea de cal era o sentido do que iso que se chama disciplina. A ver, teño que confesalo, eu cheguei ali e dixen, isto é unha manta de maleducados todos que están aquí, non? Ata que, claro, tiven que rebobinar as miñas ideas de alumno de los jesuitas. Entón, a cuestión é esa, que de repente hai unha relación suficientemente aberta, con confianza total no alumnado, e o alumnado estaba por diante de todo. É moi curioso porque no edificio novo da escola había uns cuartos, uns pequenos departamentos, donde se facían as entrevistas cos pais. E había non sei se continúa, que se chamaba La Pecera.
porque tiña toda unha parede de cristal. E ali era onde Tita recomendaba facer a entrevista cos pais. Aparte de que nunca, sempre decía que as entrevistas cos pais tiñan que ter 2 personas, polo menos, pero dos membros do claustro, pero curiosamente na pecera, na transparencia, non? Tamén curioso. E despois, a ver, se agora mesmo alguén quixera obxectivar, de verdad, non por recordos de xente que xa imos un pouco maiores e empezamos a pensar selectivamente o que nos interesa do pasado, pero se alguén obxectivamente quixera estudiar o legado da Escola Rosalía Castro inicial, podría facer un traballo na arquitectura do Centro Novo. O Centro Novo foi deseñado por Alberto Baltar, baixo, creo recordar que comentaba que tiña visitado centros en Suecia e tal, pero fundamentalmente en diálogo, por suposto, con Antía e coa xente do centro. Ben, o Centro Novo tiña, porque depende, ou sufriu transformacións, a escola é un ser vivo, o sea que eso, pero tiña cousas moi novedosas para os que viñamos de centros habituais, porque aínda non empezara a época dos arquitectos da administración encargando proxectos e tal, e entón estábamos afeitos a pasillo, aula todo pechado, non? Bueno, pois entón tiñamos espacios, aula con portas correderas, de maneira que quedaba aberto a un espacio que non era un corredor, sino que era un seguinte espacio, e ampliaba o espacio da aula para poder facer todo tipo de traballos, agrupacións, etc. O corredor viña despois, o sea que había como 3 líneas aí. Un espacio enorme para a expresión plástica, outro espacio enorme para a expresión artística, para a expresión dinámica, con aquel magnífico profesor Xulio González Lourenzo, que nos traía títeres todos os días. Bueno, esos espacios eran descoñecidos ata que, a ver, logo chegou aos programas renovados de XB e tal, e apareceron directrices ao respecto, pero despois comentarei isto mínimamente, pero nas tensións que hai coa administración, pois hai cosas que se cumplen e outras que non se cumplen. E entón, estas cousas modernas de la psicomotricidade, non sei que tal, se deixaban un pouco de lado, porque o importante eran as matemáticas e pouco máis a linguaxe. Entón, pero si os alumnos de Antón Costa, as alumnas de Antón Costa que visitaron o centro, puideron ver que había un recuncho ali que Tita chamaba el museo. E era unha especie de recollida de materiais diversos, unha especie de pequeno museo etnográfico onde aparecían pois resultados das saídas pedagóxicas ou aportacións, en moitos casos, da propia Tita, non? O museo. Que xunto co arquivo, o arquivo era outro ente, este non o coñecíamos, porque estaba radicado, me parece que na casa de Punta da Moa, que donde guardaba Antía todos os documentos que consideraba de interés. Con un sistema de rexistro ben simple, que era unha numeración, iban numerando todos os documentos. Cando se trataba de algún asunto, nas súas clases de ciencias sociais ou nun claustro, ela recurría ao seu arquivo. O arquivo foi un instrumento didáctico, organizativo, que se mantivo, bueno, que o mantivo ela, claro,
despois desapareceu. Gustaríame comentar só dúas cousas máis. Os problemas críticos da época, non? O problema crítico da época foi que ao final era un centro privado. E ao final era un centro privado caro. Caro. Caro por qué? Bueno, era evidente. Primeiro, porque as condicións non eran as habituais dos centros privados, e despois porque houve un salto adiante que foi construir un novo edificio. Entón, aquí houve un problema. E entón, en eso, Tita manifesta por algún lado aquí que cal sería, falando con unha profesora en Xenebra, me parece que, bueno, ele dice que facemos, porque claro, hai que pagar, non? E dice, e aconsella, o que non se paga non se valora. Claro, estamos nunha época, isto é propio dunha época en que todavía se considera que hai unhas educacións que non fan falta. É dicir, estamos todavía coa inercia de atrás. É dicir, que con saber aprender a ler e escribir as 4 reglas, a maioría da poboación está servida. Pero este problema vai a ser, bueno, máis adiante, vai ser un duro equilibrio. A ela preocupáballe e entón, na medida das posibilidades, recoñece que había que axudar a algún tipo de alumnos. Pero claro, isto era unha situación, unha solución moi individual, non? E que pasa se falamos da economía, que pasa co laicismo? Que un centro que se desenvolve nese momento, bueno, pois no diseño oficial consta que ese centro novo ten unha capilla, claro. Exactamente igual que ten o hospital e ten todas este tipo de institucións, non? Ben, sin entrar, por suposto, en cuestións de tipo persoal, o centro, en ningún momento, e por certo, é unha cousa que tamén é común a estes centros innovadores, en ningún momento temos, mentras estamos nos niveis básicos, non hai clases de religión. Non hai problemas con respecto á religión. Máis adiante, cando aparece o bacharelato, sí que hai unha asignatura chamada religión. E entón ten que aparecer o cura e demais. Bueno, por resumir, un conxunto de pais e nais piden que, por favor, se prepare os seus alumnos, aos seus fillos, para facer a primeira comunión. Sin ningún problema. A hora do mediodía, que é unha hora que queda tonta aí, se permite que o párroco da Iglesia Colexiata de Vigo veña a preparar os alumnos de primeira comunión. Isto o poño así rápido porque é un exemplo deste diálogo permanente e deste tipo de compromisos, non? Que facemos? E, por último, como outro gran conflicto, sería o problema das linguas. Claro, temos un centro que empezou sendo prácticamente bilingüe inglés-castelán. Bueno, bilingüe total, porque era 50% das horas. E iso supón desmontar os horarios oficiais. Non se cumplía. Non se cumplía. Desmontar as normas que rixen o tipo de profesores. Os profesores ingleses, bueno, e os de aquí igual, non podían ter as titulacións adecuadas ou non telas. As titulacións oficiais. Non importaba. Mais adiante, había que axustar o tema de que en inglés os nenos e nenas traballaban fundamentalmente expresión. Pero claro, máis adiante hubo que tratar áreas específicas, contidos.
E aí apareceron xa certas contradiccións. Sin embargo, sempre se mantivo un plus máis cara ao inglés. E o galego, cando eu cheguei, o galego se respiraba, pero non había profesor de galego. O galego estaba nos patróns que están en cada aula. Estaba na clase de Celso Emilio, na clase Marqués de Sargadelos, na clase Mariñeiros. Non hai sexto A, sexto B. Hai sexto Neira Vilas e sexto Marqués de Sargadelos. Entón, hai todo un ecosistema ao redor que fai que a xente, as persoas que entran no centro e, por suposto, os protagonistas, nenas e nenos, estén respirando isto. E claro, ao lado, pois cousas como isto, que os nosos poemas, un poema limiar de Celso Emilio Ferreiro, que é unha publicación de nenos e nenas da escola. Por certo, tamén temos aí un problema de falalo. Para Tita sempre foi Escola Rosalía de Castro. Nunca foi colexio. Bueno, como vedes, é superinteresante, despois dos testimonios no documental, os testimonios que fan os dous relatores da mesa, suscitan un montón de preguntas. Quedan moitas cousas no aire, por suposto, pero damos paso a algunhas preguntas que poden xurdir do público para os que están aquí. Quen quere preguntar algunha cousa? En primer lugar, agradeceros vuestra presencia en nombre de la directiva del Ateneo. Y lo que quería saber era cómo se saltaron las reglas franquistas en cuanto a ser un colegio en el que convivían niños y niñas. Pues yo conozco solamente otro caso en Lugo, que es el Colegio Fingoy, que también lo hacía, pero ¿cómo se resolvió? ¿Sabéis cómo se resolvió ese problema? O sea, ¿cómo se solucionó? No, de la propia filosofía del colegio, ¿no? ¿Cómo era permitido? Parcialmente permitido porque, digamos que o réxime necesita algunhas espitas, e son espitas minoritarias, que dentro de todo, non? En Vigo, é dicir, máis declaradamente, o Rosalía, que vai por diante, non? E o Martín Codas, son espitas, en Lugo, en Ourense tamén hai outra pequena espita, e hai tamén, estamos falando non de principios dos anos 60, que non podería decir, estamos final dos 60 e comezo dos 70, que é un momento en que ábrense algunhas portas. Quer dizer, no 68 hai a convicción de que hai que a reforma Villar comeza a plantearse no 68. E un pouco antes, mediados dos anos 60, está un organismo a escala estatal, que é o CEDODEP, o Centro de Creación Didáctica, donde, os principios políticos son inamovibles, non son discutibles, pero hai aspectos metodolóxicos, non didácticos, aspectos metodolóxicos e pedagóxicos que vamos a fin, se hai quen experimenta, non vamos a ser intolerantes a ese punto, non? Son como un pouco as fabas negras, un pouco os espacios. Logo, no caso de Vigo, coincide ademais que o inspector é Viñas Cortegós, o inspector de primaria. Claro, o pai de Tatá, que pon en marcha o Martín Codas, e ele, en fin, fai a vista gorda, porque ele está conectado co galeguismo, e entón hai aspectos que se abren así, nesa posibilidade, non? E logo, efectivamente,
non é un centro que practica o laicismo, pero non o predica, digamos. En fin, eu creo que o Luís poderá... Sí, hai unha cousa que me parece que incluso se sigue mantendo un pouco, que se non hai conflicto non hai problema. Se non aparece un conflicto, se non aparece unha carta dos pais protestando por, nunca hai problema. E aparte das fisuras da administración, hai unha cuestión, son centros privados. E os centros privados, empezando por os grandes centros, son expertos en incumplir as legislacións. Pero estou falando de centros super, porque, digamos, están fora do radio de acción do que é a inspección que ten un mestre da pública que ten encima non só un inspector que ven tratar de cuestións pedagóxicas, sino que ten un jefe directamente. Entón, se crea aquilo famoso, se crean zonas de liberdade, non que decíamos, non a nova pataca. Pero, bueno, que funcionan sin problemas. Eu, por poñerte un exemplo, os titulacións do profesorado, hasta ben entrados os anos 80, non se regularizan na educación privada. Pero moito. Recordo a persecución que facía o Colexio de Doctores e Licenciados de Vigo, precisamente para ter controlados todo tipo de contratos de traballo. A mí me perseguiron, pero que eu era, bueno, unha historia tonta. Eu dixen que non me colexiaba porque eso era unha cousa que estaba fora de sitio, que había sindicatos, o sea, que para que... E entón, a miña acta non pasou do instituto. E chamaron á escola e dixeron, mira, fulanito tiene que colegiarse. Bueno, eso ben entrado dos 80, pero a tanto non había problema ningún de incumplir, por decirlo así. E despois, o das fisuras é que había inspectores e inspectoras, recordo, que eran devotos e devotas de Rosalía, de Rosalía de todo o que se facía. Había outros que non, había outros que houve que pelexar con eles. Pola memoria, que tanto Tita como Fingoi en Lugo ampararon profesorado que noutros centros non podía dar aulas. E eu isto quería destacalo aquí, porque isto pasou incluso nos anos 76, 77, 78, donde os directores de centro, como non había oposición, se escollían o profesorado. E Fingoi e o Rosalía de Castro ampararon o moito profesorado que despois o mellor pudo. E iso me parece tamén importante, moi importante dicilo. É verdad que no Colexio Rosalía de Castro houve un problema laboral, que Paz estuvo en ese problema laboral, pero tamén é verdad que fixeron ese autotraballo, sobre todo esas dous escolas. E eu creo que tamén hai que recoñecelo por memoria histórica. Alguna pregunta máis? Comenta. Si, eu quería as cousas breves. Unha, salientar algo máis, é o papel que para o Rosalía e para todos nós, claro, xugou Rosa Sensat. E a Rosa Sensat, vamos a ver, cando nós pasou o fascismo e o franquismo a partir do 36 con nós, o que construíran outros en Galicia, foi máis débil do punto de vista pedagóxico. Había xa xente experta, pero todo máis débil, moito máis débil que en Cataluña. Cataluña, para esos momentos, xa consolidara, ademais, unha media dúcia de nomes, en masculino e en femenino, de xente moi consciente intelectualmente no campo pedagóxico. Non tiveron
na nosa historia hai 100 mestres, dúas mestres, neses 100 fusilados ou asesinados. Os cataláns non tuveron eso, un exilio moi grande, os 400 que puderon, eles chegaron a tempo para dar supir, porque acabou aí, non? O que quero sinalar é que mantívose o fío da comunicación, da herencia, da memoria, da renovación pedagóxica nos anos 50 e 60, que aquí en boa medida perdeuse. Non vamos a entrar agora na cuestión, pero aquí realmente casi se perdeu. En Cataluña mantívose. E como se mantivo, iso dá lugar a que no ano 65 nace o primeiro gromo de Rosa Sensat, no ano 66 retoman as escolas de estío. Quer dizer que cando a tía Tita, é dicir, que as cuñadas van no ano 69 a Barcelona e a escola de estío de Rosa Sensat, é toda unha novidade, é todo un mundo que se abre de novas perspectivas, que non se vían por aquí, non? No modo de estar, no modo de aprender, no modo de facer didáctica, no modo de discutir os problemas e as cuestións educativas, que iso é o que, efectivamente, no ano 71 e no ano 72, o Rosalía, nesos anos, nada máis, que se convirte no verán un pequeno seminario para traer algo concretamente nas ciencias sociais. Traelo tamén a Galicia, traelo a Vigo e aproveitalo tamén, porque aproveitaba a xente do Fingoi esta cuestión. E claro, a Tita fai unha conexión moi forte e moi viva con varias pedagogas catalanas, con varias didactas, como é a Marta Mata, como é a Pilar Benejan, como é a de matemáticas, me acordo agora como... Claro, exactamente. O sea, que eu quería notar eso, non? En fin, decir aquí que está ao final da sala tamén unha profesora da Facultade de Belas Artes de Vigo que ten aberta en fin, como comisaria unha exposición en Vigo nestos momentos concretamente, é dicir, de Silvia García, está por aí, porque ela indagou tamén sobre a cuestión dos ficheiros, non? Antía recortaba moitos papeles para facer ficheiro de moitas cousas, de moitos temas, de moitas cuestións, pero eso que o diga ela que o estivo examinando, si quere, bueno, nada máis. Bueno, graciñas, Antón, por nomear a exposición, sí que está aberta ata o 22 de marzo no edificio Redeiras da Universidade de Vigo, que eu creo que Antía estaría moi contenta de que fora ali no Berbés, onde hai unha exposición que recolle algúns dos feitos da súa vida, e eu, sin coñecela, pois creo que as testemunhas audiovisuais así transmiten esa humanidade da que se estivo falando. Para min o asombroso dese arquivo é que son 3 mobles con máis de 5.000 fichas onde ela foi recortando. Hai traballos de alumnos tamén, do traballo dos alumnos que iban facendo, pero, bueno, a min iso fíxome reflexionar sobre algo que me parece que é moi evidente, que nos faltan tamén arquivos de moitos intelectuais, digamos, de Galicia, ter un lugar de referencia, que podería ser o Mupega neste caso, pero quero decir que a xente vai desaparecendo e non temos un sistema de incorporar todos eses arquivos e bibliotecas. E a min pareceme que é algo tremendo, como, pois eu son coleccionista agora de libros de pedagogía por esta exposición e que me serviu para aprender moito da historia da pedagogía, e atopo libros que estou segura que foron de catedráticos, de profesores, algúns que desapareceron na Guerra Civil, e aparecen algúns poucos polos mercadillos, pero me pregunto que está pasando con toda esa documentación, todo ese froito do traballo de tantísima xente que estuvo toda unha vida dedicada á educación, e como non hai cartos para a cultura e non hai cartos para museos, os arquivos quedan ao final de todo. Entón, eu, no caso da Antía, vin un instrumento preciosísimo que a mí me gustaría
que hubiera xente que pudera consultar eso, ¿no? Entón, bueno, quería aportar esa reflexión porque me parece que os profesores e mestres e catedráticos vanse xubilando e non temos, que supoño que haberá noutros lugares, un arquivo donde vayan a parar eses fondos e que debería ser algo que deberíamos reclamar. Nada, graciñas. Son Bea Beiras, a filla máis nova de Antía Cal e de Antón Beiras, a miña irmá Antía está aí. Vou vos ler un texto que preparei. Recordo a miña mai sempre no despacho da Casa da Gran Vía de Vigo, estudando ou preparando as súas clases, todos os días, sábados e domingos tamén. Na casa de Domallo era normal escoitala dicirlle aos meus avós: vou para o arquivador. Alí botaba horas clasificando recortes de periódicos e revistas que logo ia utilizar nas súas clases. A mai nunca perdeu as ganas de aprender, de interesarse por coñecer, de ter curiosidade por todo. Gardo na memoria cando a miña filla asentaba nunha silliña e facíalle repetir palabras en francés. Ela prestábase con complicidade a ese xogo no que lle tocaba voltar a ser alumna e a neta facía de profesora. Aprender tamén do seu pai, o meu avó, de quen dicía que houbera sido un gran mestre porque nunca se metía cando os netos rifábamos entre nós. Que se arranxen entre eles era o seu xeito de aprendernos a solucionar os conflitos sen ter que recorrer aos adultos. Na película A palabra xusta, Tita evoca a súa tía Canducha, que foi a súa mestra das cousas da vida. Como profesora, aprendeu tamén dos seus alumnos, esas persoas que foron tan importantes na súa vida, que lle facían esquecer os disgustos e as penas que lle tocaron vivir. Eu son filla e fun alumna de Tita tamén. Creo que a mellor lección que me deu foi co seu exemplo. Traballar, aprender e transmitir. Supoño que eso é ter vocación de mestra. Moitas grazas. Bueno, foi un broche precioso para esta conferencia e para esta charla, que sobre todo foi entrañable. Quedan mil cousas, pero bueno, para profundizar cada un de nós. Inicialmente, vou já entregar un obsequio a Luís, e como Antón xa veu en outras ocasións, non che vou a dar o mesmo, pero hai outro.